Es que ¿quién vaya a querer estar aquí? Es insoportable esto, tío. ¿Quién vaya a querer estar aquí? Tras este anuncio de un día para outro, como xa olemos o que pase a improvisación do Goberno de España, pois creamos un fondo de contingencia que ahora utilizamos para isto. Isto é un acordo cos sindicatos no marco 2022-2024. Hai que lanzar esa proclama e outra vez alimentar o bulo constantemente. Non sabía vostede que se iba a aumentar un 0,5%. Si, a única pregunta que, por exemplo, fixe na comisión foi justamente isto, de si xa se sabía que se iba a haber que implementalo porque non había unha partida concreta e estaba no fondo de contingencias, e vostede mesmo me contestou que era porque non se sabía o número exacto de persoas e, bueno, que era máis fácil. Es que vostede mesmo, en privado non lanzou este discurso, es que de verdad, es que isto é imposible así, facer política, imposible, é que é insoportable, de verdade que é insoportable, é que eu non sei xa como faz, es que non hai ni medio segundo de rigor. Sí, efectivamente, é total improvisación, sabe por qué? Porque non hai orzamentos xerais do Estado aprobados. Se tanto está aprobado, por que non incrementaron o 2,5? É só o 0,5? Pero como que o 2,5%? Pero se o 2% xa está máis que consumido, Fran. Pero se está máis que consumido, o 2%... Es que me está dicindo vostede, me está falando un acordo de 22-24, que estamos en agosto do 25, casi en setembro. Pero vostede que está falando, tío? Pero de que está falando, Fran? É que ou ignora ou minte. E non sei cal é máis perigoso, pero, hombre, creo que é mentira. Porque isto é imposible que sea ignorancia. Imposible. O sea, que se apruebe por Real Decreto da igual que se apruebe por Real Decreto por orzamentos para que tú teñas a información. Es que dá absolutamente igual. A única diferencia é que cando se aproba por Real Decreto, pois é día concreto e se aplica ese día, e se se ven nos orzamentos, pois está aí. Pode estar nos orzamentos e non aplicarse, Eso tamén pode pasar, como tantas cousas. Que, vamos a facer un pouco de pedagogía política tamén, porque se non a xente, claro, ao final, es que é antipolítica todo o rato. Es que quen vai a querer estar aquí? É insoportable isto, tío. Quen vai a querer estar aquí? Es que estamos porque es que non nos queda outra, porque a alternativa é deixar isto vacío. Pero es que non nos queda outra, é insoportable isto, tío. Insoportable, de verdad.